A marcha de tres dos catro concelleiros do PP de Barro deixa nunha situación máis que delicada a formación a nivel local. José Antonio Landín, José Suárez e Emilio Martínez pasarán ao grupo de non adscritos, unha decisión que no PP provincial din respectar. Lamentamos isto, pero desde logo que o respetamos, lógicamente. O aínda secretario dos Populares da provincia de Pontevedra lamenta a marcha dos tres concelleiros críticos. Con todo, Luis López indica que mantivo con eles distintas conversas, incluindo a Landín. A fractura, da a entender, era irreparable. O propio Landín, ese alcalde, anunciou en numerosas ocasións que se quería marchar, que quería deixar o proxecto do PP, e continuouse con ese proceso de escoita e fixeron os deberes a efectos de constituir unha xestora. O detonante chegou co nomeamento dunha nova xestora no PP local presidida por Eduardo Ruadas, pero que excluía Landín e os seus concelleiros afins. A súa marcha do Grupo Popular farase efectiva no vindeiro pleno, previsiblemente a finais de xullo. Na bancada do PP quedarase un concelleiro, Alberto Diz, que pasarase lo voceiro. Na actualidade, pois, quedamos con un só concelleiro, ou todo aparenta que vamos a quedar con un só concelleiro, cal, pois, vai a seguir, sin lugar a dúbidas, realizando propostas desde as siglas do Partido Popular e defendendo os intereses dos veciños e veciñas de Barro. A crise desatada en Barro prodúcese ás portas do Congreso Provincial do PP, no que Luis López será elixido presidente. Hoxe é o último día da campaña interna para ese proceso, para elixir o sustituto de Rueda. O candidato único di que remata o proceso satisfeito. Eu que lle estou trasladando aos militantes pois, todo o que lles podo ofrecer, tamén o que lles pido, o que explicándolles como vai ser o equipo, en definitiva, bueno, pois as líneas básicas do proxecto. E indica que o principal obxectivo do novo equipo será a cita coas urnas do ano que ven para recuperar o terreo perdido nas municipais do 2019.